Mostramos o noso apoio á caravana antifascista que está a organizar o grupo Banda Basotti e que chegará ao Donbass no mes de setembro. Facemos un chamamento a todo o movimento antifascista e antiimperialista a espallar a solidaridade a todos os recunchos do planeta e rachar así coa política de silencio que practica o Occidente. Porque para a mocidade revolucionaria a práctica da solidaridade internacionalista debe ser unha tarefa prioritaria. Queremos denunciar tamén as prácticas colaboracionistas da Unión Europea e dos Estados Unidos coa xunta golpista de Kiev e as forzas políticas de extrema dereita que practican no leste de Ucraína a limpeza étnica e ideolóxica. Viva a loita popular na Novorosia por un mundo libre de nazismo e fascismo. Non pasará! Η ζωή τραβάει την ανηφόρα, η ζωή τραβάει την ανηφόρα, με σημαίες και